Clara xa ten a carta para os Reis Magos preparada. Tivo que facela 4 veces. Quere que sexa perfecta, pois este ano espera un regalo moi especial. Queridos Reis Magos, esta vez non pido xoguetes. Por favor, traédeme un canciño de verdade. Coidalo moi ben e se vos parece, poñereille de nome Baltasar. Non vos esquecedes de mamá, papá e da aboiña. 3 micos, Clara. Clara leulle a carta ao pai para que a meta na caixa do correo. Pero o pai deixouna entre os seus papéis e esqueceu botala. Que erro! Esta noite ven os reis. Claro, se pilla os zapatos, pomos debaixo da ventá e deitase. Os reis levan toda a noite de santos gallos en ventás, balcóns e chemineas. Os pais van riscando da lista os nomes dos nenos que xa visitaron. De pronto... Fáltanos Clara Fernández. Este ano non recibimos na súa carta. Que raro, os sacos están valeiros, non queda ni un xoguete. Que facemos? Baltasar camiña a rúa abaixo buscando unha solución. Pasado 5 minutos, volvo con un canciño no brazo. Xa o teño. Este canciño abandonado será o regalo de Clara. Baltasar abre a ventá da casa da nena, quita o turbante e coloca o canciño dentro para non magoalo. Pero coas presas a Baltasar caenlle dentro as luvas e o colar. Por la mañá, a Clara se desperta con un ruido raro, corre ao salón e atópase co regalo que tanto desexaba, un canciño de verdade. Ademais, os reis trouxeronlle un colar para mamá, unhas luvas para papá e un turbante para a boa. Clara é a nena máis feliz e a súa familia a máis elegante.